Es que cada 17 de abril se dedica al Día Mundial de la Hemofilia, que ofrece la oportunidad de hablar con familiares, amigos y proveedores de atención a fin de incrementar la conciencia y el apoyo para quienes viven con un trastorno de la coagulación hereditario. Doy la bienvenida a Laura Quintas, presidenta de la Asociación Gallega de Hemofilia. ¿Qué tal? Muy buenas tardes, Laura. Hola, buenas tardes. Un placer que nos acompañes hoxe. Gracias por invitarnos. A mí gustaríame empezar, como sempre, por a base da pirámide, explicar que é exactamente a hemofilia. Ben, pois, explicado así de forma sinxela, a hemofilia é unha enfermidade de baixa incidencia, é dicir, afecta a poucas persoas da poboación, unha enfermidade rara, que é unha coagulopatía conxénita, é dicir, as persoas que padecen de hemofilia padecen de forma hereditaria, no momento en que nacen durante a súa vida. Non hai curación, pero sí tratamento. Consiste basicamente en que as persoas que teñen hemofilia faltarlles un factor de coagulación. No sangue temos unha serie de factores de coagulación e as persoas que teñen a denominada hemofilia A faltaríalles o factor 8 e as que teñen hemofilia B sería o factor 9. Que sucede? Pois que cando temos un traumatismo ou se produce un sangrado, nunha persona que non ten hemofilia, eses factores vanse poñendo en marcha un tras outro, pero nunha persona que ten hemofilia, ao faltar un determinado factor, interrúmpese a coagulación e tardan máis tempo en parar de sangrar. Eso a grandes rasgos. Como afecta a saúde dos que padecen os diferentes tipos de hemofilia? Pois a hemofilia, como te dices, hai diferentes tipos, hai tres, que son as hemofilias leves, as moderadas e as severas. Eso diagnosticas en función dos porcentaxes de factor que hai en sangue. Unha persoa cunha hemofilia leve pois tería en torno a un 5%, un 8% de factor 8 ou 9, dependendo da hemofilia, e unha hemofilia moderada entre un 1 e un 3, e unha hemofilia severa ou grave xa sería entre un 1% ou un 0% de factor. Iso que implica? Pois que, sobre todo nas hemofilias graves, que si teñen síntomas severos, que ademais de o típico de darse un golpe ou un traumatismo que sangran durante máis tempo, tardan máis en parar de sangrar, implica tamén sangrados espontáneos, é dicir, sobre todo nas articulacións, estas persoas sufren hemorraxas espontáneas, é dicir, sin darse ningún golpe, nin simplemente porque sí, ou ca fricción, que pouco a pouco van derramando esa articulación, é dicir, esa articulación, pois, ao sangrar hincha, e acaba producindo un hemartro, que non é outra cousa pois que unha artrosis na articulación. Co cabo do tempo, esa articulación deixa de funcionar, produce moita dor e ao longo do tempo acaba nun reemplazo articular. Cales son os seus síntomas? En que momento da vida se diagnostica? Unha hemofilia grave diagnostícase nos 2 primeiros anos de vida. Normalmente nos primeiros meses, pero bueno, pode ser que entre as sospeitas e demais que tarden un par de anos, non máis. Solese diagnosticar rápido porque un bebé con hemofilia, se non teñen antecedentes familiares, é dicir, se non hai un motivo clínico polo que exista unha sospeita, se lle fai a proba xa, e no momento en que o neno empeza a gatear ou a camiñar, xa se ve que van producindo pequenos hematomas que non son habituais nun neno que non ten hemofilia. Entón, seguida salta a alarma e se lle fan as probas. Unha hemofilia leve, sí que é certo que os síntomas son moito máis livianos, menos severos, e podes chegar á idade adulta sin sabelo. Se non tes ningún traumatismo, ninguna intervención quirúrxica, podes convivir con ela sin saber que tes unha hemofilia. En actualidade existe algún tratamento curativo? Non. A hemofilia é unha enfermidade crónica, é dicir, naces con ela e padecela durante toda a tua vida. Non se cura. Sí que é certo que hai tratamentos paliativos, é dicir, ese factor que lles falta en sangue ponse de forma externa. É un tratamento de dispensación hospitalaria, só se dá nos hospitais, pero si o podes levar para a tua casa e poñelo na tua casa. É un medicamento que se pon en vena, é dicir, ten certa complexidade, pero si podemos aprender a pincharnos a nos mesmos ou os pais os cativos e facelo na casa. Consiste en reconstituir o factor que lles falta. Nas hemofilias A o factor 8 e nas B o factor 9. Que risco teñen as persoas que padecen algún tipo de trastorno de coagulación? Os riscos son, sobre todo, as persoas que teñen un trastorno de coagulación, porque ademais das hemofilias é certo que hai outros, sobre todo o que se lles intenta é
pois, limitar os deportes de risco, deportes de contacto, non son recomendables. Nas hemofilias severas, de feito, son totalmente desaconsellables, porque calquer risco de traumatismo pode implicar pois, un risco vital, dependendo donde sexa ese traumatismo. Sí que é certo que os nenos pequenos, sobre todo os graves, teñen tratamento de forma profiláctica, é dicir, 2 ou 3 veces por semana, aínda que non existe ningún tipo de sangrado, eles poñense o seu tratamento na casa, o seu factor. Entonces, con eso, o que facemos é manter uns niveis adecuados de tratamento de factor en sangre para que ante posibles golpes ou eses sangrados espontáneos se minimicen e poidan ter unha vida máis normalizada. Ademais de que os nenos medran, conseguimos que as articulacións e a musculatura poidan medrar dunha forma máis adecuada, máis forte, para ter máis protegidas as articulacións. Os hemofílicos maiores non teñen esa fortuna, están no que se chama tratamento a demanda, é dicir, se me vou a facer unha intervención ou se me acabo de dar un golpe ou teño un sangrado, acudo ao hospital ou teño na casa e poño o tratamento, pero non antes, sino despois de. Claro, comentábasme antes ao principio que pouquiñas persoas o padecen, pero temos unha cifra aproximada das persoas que sufren no noso país e que non padecen máis, homes ou mulleres. A hemofilia é unha enfermidade ligada ao cromosoma X, é dicir, as mulleres pórtana e os varóns padécena. Sí que é certo que en casos moi contados pode haber mulleres con hemofilia, pero para iso a súa nai ten que ser portadora e o seu pai ter hemofilia. Eso é moi pouco común. De feito, en Galicia temos unha muller con hemofilia. Que porcentaxe padece? Bueno, as estatísticas dícennos que un de cada 15.000 varóns nacidos padece hemofilia A e un de cada 30.000 padece hemofilia B. No conxunto de Galicia diagnosticados hai unhas 500 persoas. Sí que é certo que, como che dicía antes, as hemofilias graves diagnostícanse todas. As hemofilias leves, pode ser que chegues á idade adulta sen un diagnóstico co cual, digamos, están menos controlados, por dicilo así. En total serán unhas 500 persoas. Como comentaba antes, ao principio, o día 17 de abril, dedícaselle a hemofilia. Non sei se fixestes algunha actividade ou tendes previsto facela para chegar todo este tipo de información á sociedade. Nos, o Día Mundial da Hemofilia, considerámoslo un día de reivindicación. Tamén facer publicidade para que a xente sepa que a hemofilia, en que consiste, pero sobre todo para reivindicar as cousas que creemos necesarias. É un día que se celebra a nivel mundial. A Asociación Galega de Hemofilia pertence á Federación Nacional e a súa vez á Federación Mundial, co cual temos diferentes reivindicacións en diferentes puntos do planeta. Solo un de cada 4 persoas con hemofilia no mundo ten acceso a tratamentos. Polo tanto, o que poden reivindicar en países como pode ser Perú ou Bolivia é ter acceso a tratamentos. En países como España, en Galicia en concreto, que reivindicamos é ter acceso aos mellores tratamentos, porque xa os temos, e que neste caso as persoas adultas teñan tamén acceso a esa profilaxis. Ahora, creo que é necesario coñecer o pasado para entendelo o presente. É certo que na década dos 80 e os 90 foron décadas delicadas para a xente que padecía esta enfermedade, non? Sí, de feito, por eso nos insistimos tanto en que queremos tratamentos de última xeneración, porque, como ti dices, nos anos 80 e 90 os únicos tratamentos que había para hemofilia eran ou ben transfusións directamente ou factores derivados de doazóns. Naqueles momentos non se sabía o que era o VIH, non se sabía o que era a hepatitis C, co cual a xente que necesitaba tratarse, e así o fixo, resultou contaxiada por unha destas dúas enfermidades ou incluso polas dúas. Foron épocas moi tristes e moi negras. De feito, unha porcentaxe importante a nivel estatal de persoas con hemofilia faleceu. Outros tantos quedaron infectados dunha das dúas enfermidades. Por tanto, as entidades de hemofilia, as entidades de pacientes, o que reclamamos son tratamentos seguros. En Galicia, teño que recoñecer que dende o ano 2007 se están a poñer en todo o sistema Sergas os tratamentos recombinantes, que estos son factores 8 e 9 que non veñen de doazóns plasmáticas, de doazóns de persoas, non veñen derivados do plasma.
Entón, entendemos que son máis seguros porque nos evitamos, é certo que hoxe non vas a contagiarte de VIH nin de hepatitis C, pero sí que hai virus emerxentes que ainda non sabemos ben como se transmiten e que nivel de afectación poden chegar a ter nun futuro medio ou largo plazo. Por iso reivindicamos que sexan tratamentos recombinantes na medida posible. Hai outras coagulopatías conxénitas que non pode ser, por agora, pero seguimos reivindicando que se investigue, que se melloren. Tamén teño que decir que vimos dun ano, é dicir, neste ano 2015, no que o VIH é unha enfermedade crónica e a hepatitis C empezou a curarse. Iso é un hito neste tipo de enfermidades porque é a primeira enfermidade infecciosa que ten cura. Hasta hai un ano, as persoas que tiñan hepatitis C tiñan tratamentos que curaban en moi baixa porcentaxe, un 30 ou un 40% de persoas, e agora temos acceso a tratamentos que curan un porcentaxe moi alto. Entón, a verdade é que estamos moi contentos, moi satisfeitos. Na 23ª Asamblea Xeral celebrada en Pontevedra, Laura, foches elexida a nova presidenta da Asociación Galega de Hemofilia. Agora, cales son as túas metas ou obxectivos? Pois os obxectivos que teño eu e o meu equipo de compañeros e compañeras que me acompañan nesta nova etapa é seguir reivindicando os mellores tratamentos para as persoas con coagulopatías conxénitas, que a asistencia sanitaria sexa de calidade, que sexa multidisciplinar, porque é certo que somos unha enfermidade hematolóxica, pero temos outras moitas afeccións, as persoas que teñen as articulacións e demais, e o que precisamos é que sea unha boa atención sociosanitaria dentro do sistema galego, neste caso. E aí estamos. Tú levas, ademais, vinculada á asociación desde ben pequeniña, non? Sí, eu teño unha coagulopatía conxénita, non é hemofilia, porque son muller, teño unha que se chama enfermidade de von Willebrand, ten uns síntomas parecidos, pero non é igual, e pertenzo á Asociación Galega dende os 2 ou 3 anos de idade, como socia, evidentemente. Primeiro foron os meus pais os que participaban activamente, e depois xa, que era adulta, tocoume a min. Pois moitísimas gracias, de verdade, Laura, por compartir estes minutos con nos. Gracias a vos por... Coñecer un pouco máis tamén, achegarnos esa información necesaria, que a veces non dispoñemos dela ou non nos chega da maneira correcta. Un placer, de verdade. Igualmente, Moitísimas moitas gracias.